fada e o dragón. Tempo atrás, unha fada chamada Cies foi destinada por Titania, a rainha das fadas, a coidar da ría. Un día Cies viu desembarcar un rapaz ben parecido, de negros cabelos e aire nostálxico. O seu nome era Martín. Camiñaba suxeitando os seus pergamiños e as súas plumas. Él non sabía da existencia de Cies, mas ela sempre o protexía para que levase unha vida libre de perigos. As fadas namoradas son como as fadas madriñas. Cies sempre se preguntaba se o seu amado volvería algún día e cando chegaría ese día. Para que Martín a pudese ver, Cies decidira converterse mortal, nunha moza. Cando Martín por fin volveu, Cies adoptou forma de muller e foi a gardala da praia. Os dous xuntos falaron, riron, camiñaron. Ao final do día, despedíronse e quedaron en verse o día seguinte na igrexa de Santa María. Pouco tempo despois, a nai de Cies chamou unha para dicirlle que había compartindo cun mortal e para preguntarlle se estaba enamorada del. Como a filla non lle podía mentir, díxolle a verdade. A nai castigou unha convertendo a nunha estatua de bronce sobre un pedestal subida ao lombo dun dragón. Só podía cantar e tocar coa súa frauta dobre as cantigas que o seu amado compoñía. Sen poder comunicarse con él, Cies tería que ver como seu amado entristecía ou ver que ela non estaba na igrexa, tal e como acordaron o día anterior. Aínda coa dor de ver a filla convertida en estatua, a raíña lembrou as palabras que Cies lle dixo. É igual que o meu corpo estea inerte sexa de bronce, os meus sentimentos seguirán vivos e iso madre non o vai poder cambiar.